Dar ya esa benvida e as grazas por asistir a este foro de debate sobre o estado da cuestión da escultura galega contemporánea. O fago en nome de representación do director do museo, José Manuel Rey, a quen lle tería gustado indudablemente asistir, pero que non pode facelo porque nestes momentos atópase en Madrid, onde esta mesma tarde ten que recoller nun acto que se celebra en Fitur a marca Q de calidade turística e a certificación S de sustentabilidade concedidos ao Museo de Pontevedra polo Instituto para a Calidade Turística, o que convirte o noso museo no único centro museístico do Estado español en dispoñer de ambas marcas o que o avalan como referente a nivel nacional e internacional no ámbito do turismo cultural. Son recoñecementos baseados en requisitos moi exixentes, en o caso da marca S, un instrumento pioneiro a nivel mundial certifica a contribución do museo ao cumprimento dos objetivos de desenvolvemento sostible marcados pola Axenda 2030 da ONU para actividades relacionadas co turismo cultural, sendo o Museo de Pontevedra o primeiro español en ser distinguido con ela. No caso da marca Q de calidade, tan só tres museos españois dispoñían dela ata hoxe, o Guggenheim de Bilbao, o Museo Thyssen de Madrid e o Marc de Alicante. Con elas distínguese tamén agora o museo, tendo en conta a xestión e a calidade dos seus servizos, a accesibilidade, a atención e información aos visitantes e usuarios ou a xestión de visitas. Tamén as actividades educativas e culturais que o museo ven desenvolvendo ao longo da súa historia, como é o seminario que esta tarde nos reúne para reflexionar e debater sobre a escultura galega do século XX. A programación desta xornada, organizada en colaboración coa Facultade de Belas Artes de Pontevedra, coordinada por Agarledo, que é a nosa encargada da área de investigación, xorde como unha actividade complementaria á celebración da exposición Siberio Rivas, El Oxo do Silencio, mostra que no contexto dunha das líneas prioritarias do Museo da Difusión e Investigación da Arte Galega propón a revisión da obra dun artista que é referente indiscutible para comprender a evolución da escultura do século XX en Galicia. Silverio, ao que agradecemos moi especialmente que hoxe nos acompañe, será protagonista na terceira parte do programa desta xornada, no que teremos o privilexio de que en compañía da Comisaría da Mostra nos faga unha visita a través da exposición e das súas obras. Vamos a comenzar agora coa conferencia titulada Breve Historia da Escultura Contemporánea en Galicia, a cargo do profesor Miguel Anxo Rodríguez González, que é profesor da Historia da Arte da Universidade de Santiago, especializado en Arte Contemporánea e Teoría de Arte, experto neste tema, que foi o da súa tese de doutoramento. Os seus estudos encadranse na historia social da arte da segunda metade do século XX, e dende 1998 participa en diversos proxectos de investigación sobre escultura, paisaxe urbana e espacios alternativos de creación. É autor de traballos sobre artistas como o propio Silverio Rivas, Oteiza, Lodeiro ou Alan Sekula, perdón. En los últimos años estableceu colaboraciones con xeógrafos e historiadores en trabajos que afondan en análisis de las comunidades de artistas y a su relación con espacio urbano. Hoy se va a analizar en su ponencia a profunda transformación que la escultura atravesó desde finales del siglo XIX, cando se separa dos cánones clásicos da disciplina e perde o seu eminente carácter figurativo, así como a relación da escultura contemporánea cos espazos públicos. Ahora, sí, vale, gracias. Bueno, pues nada, moitas grazas polo convite ao Museo de Pontevedra.
Muchas gracias. Penso que é unha xornada moi ben formulada, moi ben planteada, ¿no? Desde esa introducción un pouco, ¿no? Que sería unha breve historia da escultura contemporánea en Galiza, que me ocuparei eu agora. Ata logo, pues, un achegamento ás novas prácticas escultóricas, un pouco intervención no espazo, intervencións espaciais desde novos comportamentos, ata finalmente achegarnos xa de cheo a obra de Silverio Rivas. Tamén para mí unha honra poder estar aquí nesta xornada, un pouco que se celebra precisamente a partir da exposición de Silverio Rivas, que considero que é un dos grandes escultores e grandes artistas da contemporaneidade en Galicia, ¿no? Era unha mostra moi necesaria de facerse, porque unha homenaxe a unha persoa que é fundamental, unha persoa clave na evolución da arte galega, ¿no? Entón, pues, bueno, asumo un pouco o reto de facer unha breve historia da arte, da escultura contemporánea. Entón, máis que unha breve historia, vou facer unha brevísima historia da escultura contemporánea en Galicia, ¿no? Sempre os historiadores de arte, cando se nos ofrece un pouco a posibilidade, ¿no? de cubrir un percorrido histórico, sempre a primeira observación é, pero menudo reto, como comprimir tantos feitos, tantos acontecementos, artistas, etc., en un espacio de tempo tan breve. Pero ao final é cuestión tamén un pouco do que acabemos privilexiando, como podamos querer enfocar o tema, ¿no? Como podamos enfocar o tema. De primeiras, teño aquí unha imaxe que seguramente pode falar ben un pouco do que pode estar acontecendo hoxe en día un pouco coa escultura, ¿no? E co concepto de arte no espacio público, ¿no? A escultura é un medio plenamente implicado na intervención do espacio público, como direis logo, pues eso de, por un lado, algo moi positivo, pero tamén ten as súas controversias e os seus problemas, e penso que nos últimos anos se está reconfigurando ou se está modificando bastante o que é a relación da cidadanía coa arte no espacio público. Esta obra é dun artista portugués contemporáneo, André Guedes. Agar, creo que coñece a gente ben por ter traballado en algún proxecto positivo con él, e o que fixo este artista portugués foi desmontar unha estatua de 1916 do seu pedestal en Santiago de Compostela. Está na Praza de Mazarelos. Si coñecedes un pouco Santiago, pois está, pois, na Facultade de Filosofía, moi preto da Facultade de Geografía e Historia. E o que fixo este artista portugués foi un proxecto, unha intervención efímera, na cal colleu unha escultura de bronce, desmontouna e levouna á Praza do Obradoiro. Bueno, básicamente porque a escultura originalmente se inaugurara aí, na Praza do Obradoiro, ¿no? Decidiranse modificar, cambiar de ubicación, por cuestións políticas, entre outras cousas, ¿no? Non deixa de ser un político, unha estatua dun político morto recentemente nun espacio privilexiado da cidade, e o que propuso este artista portugués é, bueno, xa que desplazaron a estatua do seu lugar original a unha praciña que é a Praza de Mazarelos, como máis escondida, nesta intervención, nun evento, nunha bienal de arte público a principio do século XXI, o que propuse foi desmontala e volver a levar ao lugar onde inauguraran originalmente. Bueno, para min isto, que é un exercicio tamén lúdico de intervención artística no espacio público, é tamén seguramente un síntoma un pouco de esos cambios que están habendo na relación da cidadanía co espacio público. Penso que se lle está perdendo un pouco o respeto que había seguramente antes aos monumentos e a arte pública, e a cidadanía está empezando a reclamar un pouco unha voz activa e unha participación máis activa nas decisións e nas posibilidades de intervir no espacio público. Algúns desplazamentos, mesmo procesos de consulta que tiveron lugar para retirar estatuas, por exemplo, en Barcelona, como pasou con a estatua de Antonio López y López, pola polémica, ¿no?, do seu pasado esclavista. Tamén intervencións que se están levando a cabo nos últimos anos en esculturas, sin quitalas, sin agredilas, pero intervencións
no que a cidadanía empeza a outorgarlle un sentido novo, un sentido diferente, novo, ás esculturas, a veces reapropiando e resignificando as esculturas, tal vez impliquen que está modificándose un pouco esa relación entre a cidadanía e o espacio público, ¿no? E esa exigencia de participación e de opinión, un pouco, ¿no? E de, a hora de plantear intervención no espacio público, seguramente habrá que tela cada vez máis en conta. A mesma erección de monumentos promovidas polas asociacións de memoria histórica en relación coas víctimas do franquismo tamén é unha modalidade tal vez desta presión cidadá por decidir e por intervir con maior decisión no espacio público, ¿no? Seguramente nas análises que viñamos facendo un pouco da escultura, ¿no? Tradicionalmente desde o ámbito académico, seguramente vai haber que reformular un pouco os parámetros, seguramente xa se están, seguramente non, se están reformulando os parámetros, e seguramente esa obsesión ou esa obsesión que poderíamos ter no ámbito académico por analizar a evolución estilística e a modernización estilística, haberá que reformulala, tal vez, porque no caso da escultura hai unha vocación pública moi moi forte, unha vocación pública moi forte que exixe tamén que consideremos a cidadanía, un pouco a comunidade, ¿no? Con maior forza. Bueno, o caso que falar de escultura contemporánea no 2023 presenta algúns problemas polo feito de que no panorama das artes o proceso das últimas décadas está facendo entrar moitas outras tendencias ou alternativas tridimensionais, ¿no? No que é a práctica tridimensional da arte, ¿no? Tal vez haxa que un pouco que considerar, ¿no? Máis esa transformación, ese cambio, esa evolución que houve dentro do concepto de escultura como unha disciplina, como unha das disciplinas clave das belas artes, cara unha noción de medio, un medio, un ámbito máis entre as moitas posibilidades das artes plásticas e as artes visuais, ¿no? Eso é un punto de partida que podemos un pouco considerar xa desde o presente, desde unha análise un pouco viva do presente. Na realidade, na actualidade, se siguen realizando esculturas, se siguen ubicando esculturas no espacio público, pero moitos artistas formados en facultades de Belas Artes traballan o que sería un pouco as artes tridimensionais con un concepto xa que desborda un pouco, que supera moito un pouco que é o concepto tradicional de escultura. Hai unha convivencia, ¿no? Hai unha convivencia, hai un solapamento, a realidade de solapamento, no caso da escultura, de coexistencia de moitas vías á vez, e mesmo de anacronismo, ¿no? Anacronismo non no sentido negativo da palabra, ¿no? Sino máis ben un pouco anacronismo no sentido de pervivencias, coexistencias, recuperacións que se poden ver moi ben na arte pública, por exemplo, na escultura que está no espacio público, ¿no? Esa coexistencia, ese paseo que podemos dar en calquera momento polo espacio público e esa constatación da multitude, da diversidade, de tendencias, de estilos, de épocas que están hoxendía convivindo no noso propio espacio, ¿no? A realidade do anacronismo, que é unha porta aberta un pouco que se fixo desde a historia da arte, ¿no? Desde a teoría da arte, desde os estudios visuais, ¿no? Un pouco esta idea, ese concepto de anacronismo tamén pode dar posibilidades moi interesantes para observar de outro modo a escultura, para seguramente non estar tan obsesionados pola propia evolución estilística e a propia necesidade de estar a última, ¿no? No que sería un pouco a valoración dos estilos, ¿no? Seguramente esos anacronismos poden ter esas pervivencias, esas voltas a memoria, poden ter elementos moi, moi significativos e moi aproveitables, ¿no? A escultura é unha arte que ten unha vocación pública moi evidente e eu creo que eso é, por un lado, unha oportunidade, un privilexio, porque debe ser das artes con maior vocación pública
si facemos un pouco un percorrido polas distintas disciplinas artísticas ou medios artísticos, seguramente a escultura e a arquitectura son das artes que máis con máis forza se nos amosan e se presentan no espacio público. Eso é unha ventaja por unha banda, porque son das artes que se arriscan máis, ¿no?, a enfrontarse coa cidadanía, e están aí e son presentes e presiden un pouco o noso día a día. Eso é unha oportunidade e un privilexio que tenga a escultura, que a veces non se dé o valor que tiña. Pero por outro lado tamén é un risco, ¿no? As esculturas tamén están expostas a intemperie en todos os sentidos da palabra, da expresión, ¿no? Expostas a intemperie non solamente no sentido climatolóxico ou meteorolóxico, ¿no?, sino no sentido de que as sociedades cambian e a ollada coa que perciben as sociedades as esculturas vai ser tamén moi cambiante, moi diversa, ¿no? Entonces ese privilexio de estar no espacio público, desa arte que se confrontou desde o principio co espacio público e coa cidadanía, ese privilexio tamén é un risco que, como todos os escultores, sobre todo os escultores que traballaron no espacio público, saben ben, ¿no? Expóñense a olladas críticas, expóñense a incluso pois eso, a vandalismo ou a cambios importantes na consideración das figuras que representan e dos temas que se representan na arte, na escultura. Facendo así un breve resumen, repase un pouco do que podría ser un pouco o período no que me podría meter para entrar un pouco a analizar o tema da escultura contemporánea en Galicia, unha das primeiras cosas que salta a vista, creo eu, é a idea de solapamento e de coexistencia, ¿no? Si entendemos a escultura e intentamos detectar grandes liñas ou grandes correntes, vemos que na realidade se solapan moitas veces nun mesmo período histórico. Atopamos propostas de escultóricas e de intervención no espacio público tremendamente diversas e a veces hasta contrapostas, ¿no? Non quisen limitar un pouco ese percorrido ao século XX, o arte do século XX, ese percorrido pola escultura contemporánea. Entón, se nos preguntamos un pouco por que é escultura contemporánea, seguramente temos que analizar un pouco e intentar indagar un pouco nunhas claves que nos podan explicar un pouco este concepto. E eu creo que este concepto realmente en Galicia, no contexto galego, arranca un pouco pois cara ao 1870 aproximadamente, no último tercio do século XIX. Entón, se é difícil facer unha historia da escultura contemporánea pensando no século XX, pois vamos a facelo máis difícil todavía, vamos a irnos un pouco máis atrás, ¿no? Por que? Porque creo que hai que ir un pouco máis atrás, pois porque o concepto de escultura ou de escultor asume por un lado unha necesidade de un pouco de un carácter original ou de unha exigencia de innovación, ¿no?, a nivel estético, dun traballo estético sobre os materiais, a aportación de algún certo tipo de innovación, e un lugar específico a nivel social, ¿no? En que traballan os escultores? No concepto moderno da palabra, traballan nas intervencións no espacio público, intervencións cívicas no espacio público, ¿no?, vinculadas un pouco con a sociedade laica, burguesa, ou mercado, ou espazos expositivos de mercado. Antes de 1870-60, prácticamente non había en Galicia, casi non temos casos de artistas que traballaran a nivel de escultura pública laica, ¿no?, desde todo un pouco unha sociedade burguesa, nin ámbitos expositivos ou un traballo cara ao mercado, ¿no? Realmente antes toda a tradición de talla e de escultura está máis vinculada pues, cos oficios tradicionais ou a escultura a talla para a igrexa, a imaxinería, ¿no? Pouco, pues, unha serie de profesións moito máis vinculadas con unhas tradicións e uns usos do que era un pouco ese traballo escultórico, pero vinculados a unha sociedade que non ten nada que ver coa sociedade moderna, ¿no?, a sociedade burguesa que se foi implantando logo a posteriori. Veremos que moitos dos escultores que van a surgir a partir de aquí xa son artistas que teñen esa vocación de
esa conciencia de ser artistas, ¿no? De traballar un certo grado de independencia ou de originalidade e cun determinado tipo de producción, que xa non é a producción tradicional que repetía fórmulas, ¿no? Pues, destinada a igrexa, sobre todo, ¿no? Imaxinería, tallistas, os imaxineiros, ¿no? O que decían algúns dos os escultores que empezaron nos anos 60, 70 a querer facer modernidade, ¿no? Unha escultura máis moderna, eran os que facían santos, ¿no? Esa concepción antiga eran eran como os canteiros, os tallistas que se dedicaban a facer santos, ¿no? Para a igrexa. O escultor no, o escultor xa ten unha vocación de formarse nas belas artes, de traballar para un tipo de producción diferente, ben sexa para o mercado, ben sexa para o espazo público, ¿no? E vemos pervivencias, vemos solapamentos, vemos coincidencias, ¿no? Escultura decimonónica, no sentido decimonónico, muy, eu creo que se pode prolongar ese concepto de escultura sobre pedestal decimonónico ben hasta os primeiros tempos do franquismo, os inicios do franquismo, ¿no? A escultura franquista bebe moito un pouco das nocións decimonónicas da escultura. A partir xa dos 50-60 empezamos a ver outras cousas, outro tipo de escultura que intenta introducir certo tipo de elementos diferenciadores cara unha sociedade, bueno, máis urbana ao principio, outro tipo de temáticas, prescindindo das grandes homenaxes aos grandes estadistas ou grandes militares, ¿no? Eso empezase a ver xa a partir dos anos 50-60 e vai a coincidir con unha corriente da escultura de vanguarda que comezou nos anos 30, pero moi tímidamente, pero xa comezou nos anos 30, ¿no? E que se vai a prolongar ata actualidade, ¿no? A escultura de vanguarda, precisamente. Hai como esa coexistencia, que veredes na diapositiva, esa especie de coexistencia entre unha escultura de vanguarda, escultores con vocación de facer unha obra máis imaginativa, máis innovadora, hai unha coexistencia total cun tipo de escultura moito máis popular ou populista, de temática máis popular, populista, que conecta bastante ben coa cidadanía, bastante ben acollida pola cidadanía, pero que desde un punto de vista estético non presenta grandes aportacións, ¿no? As pequenas esculturas que temos en todas as cidades, que cada vez se están poniendo máis de moda ainda por riba, ¿no? Que cada vez parece que vemos moito máis presentes en escultura bibelot, ¿no? Pero que está aí, que están aí e que están presidindo o espacio público, que están acompañando o espacio público e que se siguen facendo. E por que se fan? Pues porque os gobernantes saben que conectan bastante ben coa ciudadanía. Esa realidad está aí. E en algúns casos é unha realidade paradóxica que pode abrir vías a entender de outro modo a relación da escultura coa ciudadanía. Estou pensando na escultura das Dúas Marías que hai en Santiago de Compostela, de César Lombera, unha escultura bastante reciente, dos anos 90, creo que recordar que apropiada polos visitantes, polos turistas, como unha peza divertida para facerse un selfie, pero á vez está convertíndose nun símbolo do movimento feminista e do movimento da memoria histórica, porque son figuras que existiron realmente e que implicaron unha loita e unha resistencia fronte ao franquismo. Ese carácter polisémico das pequenas esculturas, eu creo que non deberíamos desbotalo e non deberíamos pasalo por alto con moita alegría, ¿no? Porque hai unha conexión aí que nunca é unha conexión entre escultura, entre arte e cidadanía, que tradicionalmente estivo moi pouco explorada nos estudios académicos e nos estudos de historia de arte, ¿no? E finalmente veredes aí un recuncho moi pequeniño neses 150 anos, un recuncho moi pequeniño que pon novas prácticas. Novas prácticas son todas as novas formas de arte que se orden a partir da instalación, da implantación de Belas Artes, da Facultad de Belas Artes, os novos comportamentos, as novas formas de arte público tamén, que aproveitan as novas modalidades que se ordiron a partir do conceptual, das performance e de toda unha expansión das posibilidades a nivel de realización artística, ¿no? E que implican xa un desbordamento tamén do que a noción clásica de escultura, ¿no?
Se vos fixades, realmente en Galicia ocupan moi un espazo moi pequeno, ¿no? Os últimos 30 anos aproximadamente, ¿no? Aproximadamente os últimos 30 anos é este momento no que irrumpe estas outras posibilidades que enriquecen o que é esa gran corriente un pouco da escultura. Interesábame máis que esa precisión cronolóxica, que isto é máis ou menos aproximado, sabredes, interesábame que tomáramos consciencia dese solapamento, esa coexistencia entre modalidades que non teñen nada que ver da escultura e da arte, ¿no? Que no espacio público se ve moi ben. Unha relectura un pouco da escultura, unha relectura da escultura desde o século XXI, eu penso que debería atender a algunhas cuestións importantes que a veces non se tiveron moi en conta, ¿no? Por un lado, a cuestión da materialidade, a cuestión das posibilidades a nivel técnico e material, con que posibilidades contaban os escultores en cada momento para traballar nas tres dimensións, que materiais se podían seleccionar nun lugar concreto. Por que o granito? Por que a madeira? Por que certo tipo de elementos? Por que se retoman nalgúns momentos con moita forza certo tipo de técnicas que non son das belas artes, como veremos máis adiante, ¿no? É moi moi interesante esa recuperación que nalgúns momentos da historia da arte os artistas, os escultores fan de técnicas que non son da tradición das belas artes, que son da tradición das artes populares, ¿no? En algún momento foi moi intensa este cruce de tradicións, ¿no? E a nivel técnico. Por outro lado, hai unha voluntade e intereses estéticos dos artistas que en algúns momentos fan que a evolución sexa moi rápida e que haxa unha modernización moi acelerada, ¿no? Ese é outro dos elementos que tradicionalmente tamén se tivo máis en conta, pero que está aí, efectivamente, a voluntade dos artistas é un elemento fundamental, ¿no? Os intereses estéticos, ¿no? Querer actualizar, modernizar, estar ao día, avanzar, ¿no? Finalmente, a vocación pública da escultura, ¿no? A escultura para quen se fai? Para o ámbito artístico ou para a ciudadanía? Cando un escultor fai unha escultura, en quen está pensando? No ámbito das artes, no ámbito especializado das artes ou na ciudadanía? Eso é un problema, obviamente, que todos os artistas teñen que afrontar, pero no ámbito da escultura é especialmente acuciante, porque non é mesmo facer unha escultura de formato pequeno, mediano, moi innovadora para unha sala de exposicións, que facer unha escultura de maiores dimensións para espazo público, que vai ser vista por xente que non é do gremio. Esa vocación pública exixe unha análise tamén específica, ¿no? Ata que punto se tivo en conta a percepción da ciudadanía, da comunidade, que foi o que imperou máis, as ideas do promotor, das autoridades, do escultor, en quen está pensando o artista, ¿no? Isto trae un pouco isto a colación tamén porque no caso da arte pública, arte participativa, nas novas modalidades de arte pública e participativa nos últimos anos, algúns artistas, estou pensando no mexicano Pablo Leguera, cando falaba da arte colaborativa e socialmente implicada, indicaba os artistas que fan un tipo de arte para as comunidades colaborativa, realmente están pensando en que público, cal é o público das súas intervencións? Ata que punto incorporan ou valoran de xeito adecuado a que público se están dirixindo? Entonces, esas son outras consideracións tamén que deberían entrar con moita forza no análise tamén da arte escultórica e da arte pública en xeral, ¿no? Neste percorrido, neste breve ou acelerado percorrido un pouco pola arte, esos primeiros momentos, como comentaba, pues, hai que situarlos un pouco nese último tercio do século XIX, ¿no? No último tercio do século XIX, no que empezan a aparecer estas esculturas no espazo público, con vocación cívica, ¿no? Quizá non estamos falando desa dependencia nin da Igrexa, nin do poder, lo que chamábamos poder, ¿no? La monarquía, por exemplo,
Esa son unha serie de intervencións, moitas veces en bronce, suelen ser en bronce, ou a figura principal está feita en bronce, que se facían pues, para prazas este Pastor Díaz, esta escultura Pastor Díaz, feita por un catalán, para José Compani, en 1881, creo que era a data, para un espazo público de Viveiro, para unha praza principal de Viveiro. É moi interesante analizar esos primeiros comezos da escultura no espazo público, porque nos atopamos xa co problema dos materiais e das técnicas. Había moi poucos, bueno, incluso dos escultores, había moi poucos escultores especializados que puderan facer esculturas ambiciosas no espazo público en Galicia, e moitas veces se recurría a grandes nomes de fora de Galicia, como era o caso de Mariano Benllure, que era o escultor da obra anterior, de Montero Ríos, ou José Compani, que é o escultor que era catalán, e o escultor desta obra de Pastor Díaz. É moi interesante porque a iniciativa desas esculturas para espacios públicos a veces corresponde a as corporacións municipais, pero outras veces corresponde a asociacións, a sociedades de amigos do país, diversos colectivos cidadáns que promoven a veces colectas entre a cidadanía, nos que normalmente se acaba involucrando tamén o concello ou a corporación municipal dando algo de diñeiro, ¿no? É arte no espacio público, pero como moi ben se ten sinalado un pouco ese concepto de espacio público, de esfera pública, se solía asociar moito coa esfera pública burguesa, coa burguesía. Non era un espacio público universal, realmente era a burguesía a que un pouco marcaba o espazo público das vilas e das cidades galegas de finais do XIX e de principio do século XX. Poetas, artistas, escritores, non deixa de ser grandes figuras, xeralmente saídas dun entorno burgués, e era a burguesía a que ía marcando un pouco o terreno, nunca mellor dito, ¿no? Abrindo espacio público e sinalando ese espacio público co seus ideais, os seus valores, ¿no? Figuras representativas, pero que non deixaban de representar precisamente a unha parte da sociedade, que era a burguesía, ¿no? Moitas veces esculturas que non se podían fundir ou que había moi poucos medios para fundir, a veces se fundían nun arsenal, como este o caso. Logo se ordiron algunhas fundicións especializadas, a fundición Malingre, en Ourense, pero que aínda se desenvolvía esta práctica con bastantes dificultades, ¿no? Pero xa era un pouco unha exigencia da cidadanía ir colocando, ubicando, homenaxeando a figuras, neste caso a Rosalía de Castro, ¿no? A escultura de Rosalía de Castro, un complexo realmente ambicioso, un complexo escultórico arquitectónico ambicioso. Moitas veces había unha colaboración entre arquitectos e escultores, ¿no? Para realizar as esculturas públicas, ¿no? E neste caso vemos de novo esa iniciativa, neste caso cidadán, para homenaxear a gran poeta da terra, a Rosalía. E é moi significativo, por exemplo, que os gastos da erección deste monumento vieron en boa medida das sociedades galegas de emigrantes, dos emigrantes que estaban en América. Eso vese moi ben na placa. Si tedes a oportunidade de achegarvos, está na Alameda, en Santiago de Compostela, na parte, na base, no pedestal desta escultura, aparecen moitas placas, e aí se ve un pouco os donantes, as sociedades que donaron diñeiro para realizar esta escultura. Neste caso, sociedades galegas en La Habana, en Norteamérica, en Buenos Aires, en Puerto Rico. O sea, hai un impulso realmente colectivo. A veces, cando falamos de escultura pública ou de arte pública, asistimos a unha certa desconfianza, ¿no? Nos ámbitos da arte máis contemporánea, dos artistas máis actuais e as novas tendencias, hubo como unha certa desconfianza cara a idea de monumento, porque se entendía que monumento sempre implica imposición, sempre implica unha imposición do poder que se apropia do espacio público. Pero, e eses monumentos
que unha vez colocados son apropiados pola ciudadanía e a ciudadanía os convirte en seus e a ciudadanía considera que esos monumentos xa son parte da súa identidade. Esa carga, ese elemento simbólico do monumento non o deberíamos nunca olvidar e as sociedades necesitan símbolos tamén. As comunidades necesitan símbolos, elementos que de algún xeito aglutinen as súas identidades. Neste mesmo período, finais do século XIX, principio do século XX, figuras como Isidro Brocos representan moi ben o novo lugar do escultor. A figura do escultor, moitas veces compaxina a creación artística propia, como era este caso, por exemplo, eran figuras que se vendían, que tenían moi boa acollida na burguesía local, na Coruña, ¿no? Figuras de barro cocido, pequenas dimensións, combinaban eso ou ben con proxectos escultóricos para espacio público ou ben, como se sigue facendo hoxe en día, coa docencia. Eran profesores, neste caso tamén en Belas Artes, na Escola de Belas Artes da Coruña. Esa coexistencia de obra para vender no mercado, obra pública e outras actividades, como por exemplo era a actividade docente, que vemos que sigue sendo moi actual hoxe en día, pois era algo que tamén marcaba esa figura do escultor a finais do século XIX, como era o caso de Isidro Brocos, ¿no? Por certo, foi profesor tamén de Pablo Picasso. Entón, son, xa, de algún xeito, é a emerxencia da figura do escultor no sentido moderno, da palabra. E, moitos casos, ese ámbito do anecdótico, casi do divertido, dos pequenos feitos, do popular, se limitaba precisamente a esa escultura para un mercado privado, ¿no? Como era este caso. As grandes esculturas eran a grandes nomes, por así eran masculinos, casi sempre homes, pero tamén había algunhas mulleres, Concepción Arenal, Rosalía de Castro, casi sempre eran homes de todos xeitos, ¿no? Eran as esculturas serias, e as esculturas divertidas, populares, folclóricas, eran para o mercado privado e eran de menor tamaño, ¿no? Eran moito máis pequenas. Cos anos 20, 30, empeza a haber un grupo de escultores que buscan xa outra cousa, intentan definir xa outros parámetros, levar a escultura por outros derroteros, ¿no? E nestes anos dase unha confluencia moi interesante entre modernización estética e ideario nacionalista e un pouco indagación un pouco nos elementos identitarios de Galicia. É un cruce moi curioso, moi interesante, porque as vanguardas se van a cruzar un pouco co interese pola historia propia e polas tradicións propias, ¿no? Nos anos 20 e 30, esta escultura de Asorei, Francisco Asorei, ¿no? O tesouro, vamos a empezar a ver como algúns escultores xa teñen unha voluntade de modernización que podes aproximarse máis ou menos ás vanguardas. No caso de Asorei non se aproximou moito en pezas como esta, pero sí que había unha certa voluntade de ir cambiando, ir modernizando o seu estilo, pero a vez ese impulso modernizador se cruzou cun contexto que foi moi forte, moi intenso en Galicia, que foi o contexto do pensamento nacionalista, primeiro racionalista, logo nacionalista. Eso deu lugar a toda unha serie de unhas manifestacións artísticas que buscaron a modernización dialogando ou establecendo puntos de conexión fortes coa memoria, coa tradición ou coas raíces, ¿no? No caso da Asorei, sin ser vanguardista, empezas como esta, por exemplo, sí que empeza a asumir certos elementos das vanguardas, como é unha nova consideración dos materiais, do traballo cos materiais, ¿no? Ese recurso a materiais máis propio das artes populares, os oficios populares, ese traballo directo co material, xa é un elemento moderno, que xa implica un pouco un certo distanciamento con respecto ao que era a academia. Tiña esas fases tan pautadas, do modelo en barro, logo, escayola, pasada a material definitivo, toda unha serie de pasos que de algún xeito estaban como moi industrializados casi, ¿no?
ese traballo directo con material a Sorei xa está aplicando e de algún xeito pues, está conectando un pouco con ese espírito vanguardista. Máis conectarán outros como Iroa, Xosé Iroa, ¿no? O propio Sorei, en algúns grupos escultóricos como de Curros Enríquez na Coruña, vai profundizando na simplificación formal, achegándose a unha especie de cubismo, de poscubismo. Bueno, hai unha voluntade un pouco modernizadora a nivel estético, pero o que é curioso é que ese impulso modernizador se está cruzando co pensamento galeguista, o pensamento galeguista que busca un pouco uns elementos identitarios. Esos elementos identitarios, e aquí vemos paradóxico, se podían ver traducidos en grandes figuras cun gran simbolismo, figuras personaxes cun gran simbolismo, como era o caso de Curros Enríquez. Ao final, no concepto, non deixa de ser un monumento bastante tradicional, un monumento a unha gran figura, ¿no?, sobre un gran complexo, un pedestal que é casi máis unha especie de arquitectura, pequena arquitectura. Isto, no fondo, é decimonónico, non é tan moderno. E a mesma elección dunha figura, dun personaxe clave das letras, tamén é un elemento decimonónico. Non é tan decimonónico a leiteira, ¿no?, prototipos, proxectos de Xosé Iroa, tamén que se achegan moito a esa simplificación das vanguardas nos anos 30, pero que escollen xa personaxes populares. Personaxes populares que ubican a escultura a rentes do chan, que fan que descenda a escultura un pouco ao noso nivel, ¿no?, que aluden a unha figura que existiu realmente, unha leiteira, unha muller que levaba o leite en Santiago, que foi pioneira en sacar o carné de conducir, en levar o leite ao centro da cidade xa co seu dos caballos, ¿no?, co seu coche aí. E bueno, unha muller que foi moi importante un pouco na vida, na historia local de Santiago, e que se convertiu un pouco na figura a homenaxear. O feito de que neses mesmos anos estén convivindo estas dúas realidades, por unha banda unha vocación de homenaxear os grandes nomes das letras galegas, pero á vez ir xa a buscar nas clases populares a esas figuras a que homenaxear, nos están falando xa un pouco desa especie de realidade escindida e un pouco dos problemas de definición que ten a propia idea de escultura moderna no espacio público, ¿no? Esta vía, por desgracia, non se cortou, truncouse, porque a Guerra Civil pues cortou un pouco esta posible exploración dun formato escultórico diferente, máis baseado nas clases populares e con outra concepción do monumento, ¿no? Manuel Vázquez Díaz, Compostela, un escultor que tamén intentou realizar un traballo pois eso, moi de simplificación formal, un concepto moi claro, moi esquemas simplificados, ¿no?, do que serían os volumes. Achegouse moito a estética das vanguardas. E bueno, tamén é o caso outro artista que tivo que marchar, tivo que exiliarse e acabou un pouco os seus días en Puerto Rico, ¿no? E que as imaxes que traio para ilustrar un pouco este artista tamén nos sirve un pouco de pista desa especie de realidade escindida dos escultores, ¿no?, de ter que afrontar encargos ou traballos de moi diversa índole. Un traballo podía ser moito máis persoal e máis innovador, dirixido un pouco cara ao mercado, con vistas un pouco a incidir un pouco a vender, ¿no?, no mercado privado. E logo, outro traballo de encargo máis tradicional, que era pues, o típico dos retratos, que nunca se perdeu durante moitas décadas, pues, seguiu aí, ¿no?, ese traballo de retratos por encargo, ¿no?, a figuras persoeiros que de algún xeito era outro dos modos de subsistencia, ¿no?, dos escultores. No franquismo cambian algunhas cousas no relativo á escultura. Cortanse evolucións que podían ser moi fructíferas,
E empezamos a ver outra realidade, ¿no? Empezamos a ver tamén a realidade dun novo contexto no que o propio franquismo busca un pouco a súa estética, o seu modelo, e non o dá atopado. O franquismo realmente non deu atopado un modelo, non hai unha arte oficial franquista. E oscilaron un pouco as distintas modalidades e distintas opcións, ¿no? Aquí traigo dúas que son moi significativas un pouco deste momento, os anos 40, 50, ¿no? Os escultores que quedaron en Galicia tiveron que adaptarse a forza, ¿no? Non lles quedou outra, ¿no? A diferencia de dos que marcharon, dos que se exiliaron, obviamente si querían vivir eran outras veces xente que de extracción social modesta, non tiñan apoios familiares fortes, non? De unha burguesía, un contexto familiar favorable, e moitas veces se tiveron que adaptar porque necesitaban comer. Básicamente necesitaban comer e tiveron que facer arte que lles empezaba a exixir o réxime. O caso da Sorei, o caso de Camilo Nogueira, o escultor Camilo Nogueira, da escultura da esquerda, son significativos, non? Porque son artistas que simpatizaron cos ideais nacionalistas ou dos ideais socialistas, no caso de Camilo Nogueira, incluso con implicación en sindicatos, ¿no? E tras a guerra tiveron que aceptar os encargos que caía, ¿no? Os encargos que lle viñan, que era a única maneira un pouco de sobrevivir e de poder gañarse a vida un pouco nesto, ¿no? Que tipo de encargos eran estes? Pues os encargos eran, como vos decía, pues eso, bastante variados. Non tían moito que ver uns con outros, ¿no? Non houve realmente unha arte do réximen, unha arte oficial do réximen, e as opcións foron moi variadas. É moi interesante porque con todos os debates en torno á memoria histórica e os símbolos do franquismo, a veces hai impresión un pouco de que o franquismo se impuso, ¿no? Con toda unha estatuaria, un aparato de poder nas artes moi avasallante, ¿no? E realmente tampouco foi tan así. Marcaron con símbolos os espazos públicos, o espazo público, marcaronos con símbolos, os símbolos da falanxe, ¿no? Pero non houve un despliegue forte de estatuaria propagandística, ¿no? De estatuaria propagandística dos que gañaron a guerra, ¿no? Non houve unha especie de revancha, ¿no? A nivel de escultórica, ¿no? É significativo que as principais esculturas que se promoveron nos primeiros anos do franquismo eran monumentos aos caídos. Non se representaban actos bélicos, se representaban os caídos, obviamente os caídos do bando do seu bando, ¿no? Pero eran monumentos que intentaron evitar en todo momento a exhibición explícita do poder e da forza. Entre outros motivos, porque a Segunda Guerra Mundial estaba aí, Alemanha estaba perdendo, e tampouco conviña exhibir demasiado ese vínculo fascista na arte pública, ¿no? Pero é significativo que os elementos, as esculturas franquistas que se ubicaron no espacio público foran especialmente homenaxes un pouco aos caídos do seu bando, obviamente, ¿no? Pero non foran demasiado explícitos a nivel político. E isto é bastante semellante ao que pasou tamén na Alemanha nazi e na URSS dos primeiras décadas do régimen socialista, ¿no? Un investigador, Sergius Michalski, comenta que, paradoxicamente, contra a impresión xeral da cidadanía, non houbo tantos esculturas propagandísticas do réximen nestes dous casos, en Alemanha ou na Unión Soviética, porque a misión propagandística de manipular conciencias e de impoñer unha ideoloxía fascista ou totalitaria realmente levaron a cabo outras artes con moita máis forza: cine, os medios de comunicación, as revistas, a escola, o ámbito educativo. Neses outros medios actuaron con moita máis forza os regímenes totalitarios. E a escultura, en moitos casos, era unha escultura moi pompier, unha escultura, bueno, moi ampulosa, pero non demasiado explícita. No caso do franquismo, pronto pasouse
pronto pasouse de esa especie de celebración da victoria a un tipo de escultura máis, de algún sitio, amable. Na escultura amable, nenos, animais, para decorar parques, como o caso de esculturas de Camilo Nogueira, un pouco nos parques e xardíns da cidade de Vigo. Ese tema da familia, o traballo, empezan a ser temas aparentemente inofensivos e son, de algún sitio, que van a ocupar os traballos dos escultores. Casa de San Piñeiro, por exemplo, en Vigo, temas, temáticas que teñen que ver con o mundo do traballo, xa en anos posteriores, anos 50 e 60, non? Onde xa, algúns artistas empezaban a intentar introducir elementos de modernidade, non? Dunha certa modernidade, nun contexto complicado, nun contexto especialmente complicado, porque para os propios escultores non había moitas posibilidades de formación, e mesmo a nivel de materiais e técnicas había unha certa dificultade de atopar aí un bo contexto, non? Esa vontade de modernización realmente intensa realmente vai a chegar nos anos 70. Nos anos 70 sí que vai a empezar a ver, empezamos a ver unha vontade de modernización forte por parte de un grupo de artistas. Silverio Rivas é un destes exemplos dos escultores que buscaron esa modernización forte e ese corte con respecto ao que era a noción incluso tradicional de escultura pública, ¿no? E empezan a haber propostas como o caso de Elena Colmeiro, que vedes en cerámica á dereita, ou Xoán Piñeiro á esquerda, que empezan a plantearse esa incorporación de formas abstractas, algunhas delas para un mercado aínda moi moi minoritario, aínda bastante feble, noutros casos para escultura pública, ¿no? Esa modernización forte se está dando tamén nun contexto no que as cidades están cambiando moito. Este momento, vou intentar ir así máis rápido que me queda. Este momento é dunhas tensións e unha evolución forte, pero tamén de moita solapamento, tamén de modelos escultóricos. O habitual na escultura pública non era a escultura abstracta, eran esculturas dun certo carácter neofigurativo. A veces esa escultura de formas como neorrománicas, medievais, de Failde. E o caso é que esta especie de indefinición estilística, de mesturas estilísticas, se estaba dando nunhas cidades que sí que se estaban transformando a un ritmo moi acelerado. As cidades galegas nos anos 60 e 70 xa non teñen nada que ver co que eran as cidades dos anos 30. A modernización, o automóvil, as vías de comunicación estaban realmente cambiando, reconfigurando totalmente a imaxe das cidades modernas. E a escultura que se incluía no espacio público non estaba cambiando a un ritmo tan acelerado. Seguían predominando esculturas ao traballo, maternidades ou esculturas de corte máis figurativo, ¿no? A modernización, a chegada un pouco á absorción dos elementos da abstracción, fíxose con moitos modelos posibles. Aquí tens a Luis Borrajo, un escultor malogrado, un pouco de un morreu xoven aínda, ¿no? Obrensán, que marcou tamén un pouco esa renovación escultórica coa abstracción. No seu caso, cun cruce moi moi interesante entre nos seus referentes. Por un lado, Oteiza, Chillida, o sea, a escultura máis moderna que se estaba vendo en España neses anos, pero moi pronto a etnografía e os estudios e as investigacións sobre os constructores de carros. El, por exemplo, estivo aprendendo moitos anos, estivo facendo un traballo moi intenso con constructores de carros, con traballadores, bueno, pues, que sabían esos oficios tradicionais da madeira. Ignacio Vasallo, este xa é posterior, pero Ignacio Vasallo tamén desde Ourense achegouse moito o ámbito das artes populares e extraeron desa investigación, extraeron elementos que logo van a volcar a un tipo de escultura contemporánea e abstracta, que aparentemente do máis moderno que estaba facendo no seu contexto. Ese cruce de tradicións volvemos a vela entonces aquí, neste período dos anos 80, dos 70, 80. En Galicia empezan a haber un cruce de tradicións entre o que é o concepto de escultura moderna e de vanguarda e a etnografía, as artes populares,
incorporándose moitos elementos, un traballo directo sobre os materiais, un respeto aos materiais, que era moi propio da, do traballo etnográfico, ¿no? Bueno, esta transformación tan acelerada tamén nas formas se está dando, vais ao telón de fondo, dunha transformación forte nos espazos da arte. E este é un elemento que vai cambiar moito as cousas. Empezan a haber máis espazos expositivos, e sobre todo a partir dos 80 e xa nos 90, esa proliferación de espazos para exposición de arte vai facer que o artista empece a cambiar, os escultores, en moitos casos, empecen a cambiar a clave e a chegarse a unha realidade diferente, que non o espazo público, sino o espazo expositivo. Eso cambia radicalmente as modalidades, un pouco as estrategias dos propios creadores, que empezan a pensar cada vez máis en no espazo de expositivo de pequenas dimensións, e tamén no que van a ser un pouco as políticas culturais, outro dos das consecuencias das políticas culturais, que son os eventos, a programación tipo bienais, eventos e programas de arte pública. Isto implica un cambio moi forte para moitos artistas, que empezan a pensar sobre todo en clave de exposición ou en clave de intervención para un evento concreto. Isto é algo propio dos anos 80 e 90. Alice Kreitzer ten un concepto, ¿no? Ten unha expresión que é que o artista comeza a... é o que chama o principio de demanda institucional. O artista empeza a traballar en moitas ocasións a partir das demandas das institucións, unha exposición, unha bienal, etc. Sigue existindo a escultura pública empezamos a ver un pouco máis receptivas algunhas institucións públicas, ¿no?, cara a unha escultura máis moderna, este é o caso de Manolo Paz en Cambados, ¿no? Empezamos a ver como as propostas de arte público empezan a renovarse, a veces de xeito moi intenso, incorporándose a obra de artistas que nun primeiro momento non traballaban tanto cara ao espacio público, sino cara ao espacio expositivo. Manolo Paz é un exemplo moi claro, o Francisco Leiro, de escultores que dan o paso un pouco dos primeiros traballos para concepto expositivo, para a idea de sala de exposicións, de exposición colectiva ou exposición individual, empezan a dar o salto xa nos 90, especialmente nos 90, cara a escultura no espacio público, con obras en maiores dimensións: madeira, pedra, aluminio, todo unha serie de materiais do máis diverso, pero que xa implica un cambio de escala, un concepto diferente. Xa os escultores que se formaran de algún xeito nas pequenas dimensións ou nas dimensións medianas empezan a ter que cambiar radicalmente o seu concepto de escultura, porque empezan a ser demandados ou empezan a facer proxectos para grandes espazos, e iso cambia totalmente a noción do asunto. Nestes anos tamén, 90-2000, empezamos a ver que os debates en torno ao espazo público, en torno á arte do espacio público, empezan a ter cada vez máis forza, e a presión sobre as autoridades empeza a ser maior. No caso da retirada das estatuas de Franco, obviamente eso se empezou a facer nos anos 90, xa antes houbera, ¿no?, no principio do 2000, porque eran un símbolo explícito da dictadura, e empezan a considerarse que hai que retirálos, que os símbolos que directamente aluden a Franco, os estadistas, hai que retirálos. O debate continúa, como ben sabemos, e cada vez o nivel de exigencia é maior, ¿no?, conforme a certo tipo de esculturas ou de símbolos que non respetan ou que non se corresponden co serios valores democráticos. Pero sobre todo me parece significativo como esta é unha das modalidades de entrada do debate en torno ao público, pues, na arte. Son momentos nos que a vez as artes cada vez tridimensionais presentan opcións cada vez maiores. Rosalía Pazo, temos aquí unha peza en metal,
os novos comportamentos, a influencia de Belas Artes, os estudos de Belas Artes, empezan a posibilitar xa toda unha serie de transformacións no concepto escultórico. Empezamos a pensar cada vez máis na idea de intervención, ocupación dun espacio, alteración dun espacio, neste caso Casigueiro, con cerámica e madeira. O Mónica Alonso, a artista Mónica Alonso, xa con instalacións nas que o propio espacio expositivo entra a formar parte do proxecto, ¿no? Traballando pues, tamén un pouco con esas nocións un pouco de agobio, presión psicolóxica ou pola contra de espazos terapéuticos. Este sería un exemplo, eses últimos, de escultores que xa non son tanto escultores como artistas que interveñen no espazo expositivo, ¿no? Que abren e de algún xeito desbordan un pouco que era o concepto tradicional de escultura que xa sabemos que nos anos 90, 2000 xa empeza a ser unha realidade cada vez máis asumida, ¿no? Finalmente, para ir pechando xa, o último xiro un pouco dos debates e unha maneira de retomar un pouco pues, o comezo da charla ten que ver un pouco con esa idea do público, da opinión pública, da cidadanía, da voz da cidadanía que se fai cada vez máis presente no espazo público e que pide ser actor principal e protagonista principal das intervencións a nivel estético sobre o espazo público. Esta irrupción e esta entrada da cidadanía e do colectivo no ámbito das artes ten moitas modalidades. Unha delas é a propia idea do activismo. O activismo, estas son unhas imaxes das manifestacións do Nunca Máis na Coruña, a famosa manifestación das maletas, que foi ideada por artistas, por dos artistas, en concreto por o grupo coruñés, Pepe Galán, Mari Caramés, unha serie de artistas estiveron detrás desta planificación de manifestacións e propostas de activismo público utilizando elementos estéticos, elementos como maletas, alusión simbólica a emigración, o chapapote, o petróleo que nos vai a arruinar e teremos que emigrar de novo, e que inundaron as rúas das cidades galegas con elementos como maletas, grandes dispositivos carnavalescos, festivos, que tían un elemento estético, unha carga estética evidente, clara, ¿no? Conecta moito coas novos estudos actuais sobre as formas de arte activista, ¿no? que inundan o espazo público. Esta sería unha das modalidades, pero outras modalidades de irrupción un pouco da cidadanía no espazo, no concepto de monumento e de escultura, o coñece ben Silverio Rivas, o noso protagonista de hoxe, ¿no? O feito de que, por exemplo, que a cidadanía, no caso de Vigo, resignificara, ¿no? E se apropiara do símbolo da escultura da Praza de América, por exemplo, nas celebracións das vitorias do Celta, ¿no? dos éxitos do equipo de fútbol local. Noutros casos, os monumentos en ocasións incluso decimonónicos son resignificados no contexto de manifestacións, como pasou en Chile no 2019, ¿no? Se ve moi ben na película En mi país imaginario de Patricio Guzmán, como os manifestantes empezan a intervir e se reapropian e empezan a resignificar a escultura dun prócer da patria, escultura decimonónica típica, un cabalo ecuestre. Empezan a intervir e empezan a convertir a esa escultura no epicentro das movilizacións. Bueno, eso é parte, por así decirlo, casi outra das modalidades da arte pública hoxendía, que a arte pública se pode ser incorporada, reapropiada, e a significación da arte pública pode transformarse radicalmente. Xa para acabar, a última diapositiva que vos quería amosar pues, é de outras modalidades de arte pública, neste caso xa unha arte colaborativa que implica o diálogo coa comunidade no proxecto do contenedor de feminismos de Ánxela Caramés, Carmen Nogueira e Uki Permuy, ¿no? Este montaxe, ese moble, algún xeito portátil, que é un arquivo, ¿no? das artes, das revistas e da información feminista, de revistas feministas, de organizacións, colectivos, que dá pé a que se reúnan grupos de mulleres para falar, para dialogar,
sobre acontecimentos, sobre a historia na que estiveron involucradas, non? Eso sería outras modalidades das novas formas de arte público, que de novo nos sitúa no, no debate de como está a entrar a comunidade nestas novas versións da escultura e nas novas versións da, da arte de hoxe en día. É simplemente esa reflexión final que eu creo que deberíamos un pouco ter cada vez máis en conta e debemos un pouco ver como incorporala aos nosos discursos sobre a, sobre a escultura e especialmente sobre a arte pública. Bueno, moitas grazas pola atención e encantado.